Bo día. Neste momento de emerxencia nacional no noso país, En Marea quere, en primeiro lugar, como primeira mensaxe, trasladar as súas condolencias ás vítimas e ás súas familias. Por as informacións que temos, xa son 4 as persoas falecidas. Queremos transmitir desde aquí todo o noso cariño e todo o noso apoio ás familias e ás súas vítimas. En segundo lugar, o noso apoio e a nosa solidaridade de todas as persoas desplazadas polo lume, que tiveron que abandonar as súas vivendas, que deixaron detrás de sí vivendas arrasadas, que deixaron detrás de sí os seus eidos, os lugares onde vivían, e, polo tanto, unha mensaxe de apoio e de solidaridade á xente que perdeu todo, ou que perdeu moito, que perdeu, desde logo, a calma e o dereito a vivir con tranquilidade. En segundo lugar, a segunda mensaxe que quere transmitir En Marea é o recoñecemento á cidadanía de Galicia. Unha vez máis, e con notoria falta de medios, é a cidadanía de Galicia a que defende o ben común cas súas propias mans. Son os cidadáns e as cidadás de Galicia que, acaldeirados unha vez máis, volve a defender o que é de todas e o que é de todos. Non o ben particular, sino o ben común. Defender as vivendas, defender as propiedades, defender o medio rural, defender o que é de todos para salvaguardar o ben común, incluso a risco das súas propias vidas. É un recoñecemento e un exemplo que nos honra como cidadáns e cidadás de Galicia o comportamento exemplar que estiveron tendo nas últimas horas, como demostra sempre que fai falta a cidadanía de Galicia cando ten que responder a emerxencias, incluso cos seus propios medios, por falta de medios de quen tiña o deber de poñelos. O noso recoñecemento tamén aos equipos de extinción de incendios, que levan, nalgúns casos, moitos e moitas brigadistas, 26 horas continuadas de traballo infatigable de extinción dos lumes forestais, incluso con risco para a súa propia seguridade. O noso recoñecemento tamén para aquel persoal que, non estando contratado, se incorporou igualmente de xeito voluntario ás labores de extinción, poñendo do seu lado todo sin pedir nada a cambio. En terceiro lugar, quixera explicitarlles, en nome de Marea, o ofrecemento que fai o espazo político ao conxunto da sociedade galega. En primeiro lugar, indicarlles que trasladamos ás autoridades competentes en materia de emerxencias, de prevención e de extinción de incendios, así como de protección civil, a nosa disposición, a disposición de todos os medios disponibles naquelas institucións nas que temos responsabilidades de goberno para facer fronte á extinción dos lumes que neste momento aínda se encontran activos. En segundo lugar, tamén dentro do ofrecemento que fai En Marea, comunicarlles que a posta á disposición das mareas municipais foi, desde o primeiro lugar, con toda a súa logística e con todos os seus integrantes, as persoas inscritas, volcándose ca veciñanza e volcándose na axuda ao resto dos veciños e veciñas na defensa do ben común e na protección das persoas damnificadas. Hoxe non é o momento aínda de pedir dimisións, é o momento de que os responsables políticos traballen, que foi aquilo para que foron escollidos, e que, polo tanto, naquilo que non deron feito hasta agora, polo menos que agora se poñan a facelo. Non é o momento de pedir dimisións, pero sí é o momento xa de pedir explicacións. A Xunta, co seu presidente á cabeza, viuse notoriamente superada por unha situación de lumes que, evidentemente, non é toda imputable á Xunta de Galicia, porque o clima non é imputable á Xunta de Galicia, nin é imputable á Xunta de Galicia a actividade incendiaria. Existen, sin embargo, outras cuestións que sí son imputables á Xunta de Galicia, ou que dependen da responsabilidade, desde logo, dos mandos de coordinación da prevención, da protección civil e da extinción dos lumes. En primeiro lugar, corresponde á Xunta prever un dispositivo proporcionado ás condicións meteorolóxicas. O sucedido nas últimas horas, nos últimos días e mesmo nas últimas semanas non foi un imprevisto, foi algo que estaba sendo advertido polo propio Instituto de Meteoroloxía. En segundo lugar, corresponde á Xunta de Galicia prever os lumes que poidan vir de territorios veciños, tendo en conta cal é a propia evolución dos lumes e das condicións meteorolóxicas. Corresponde, en consecuencia, á Xunta de Galicia mobilizar todos os medios dispoñibles para facer fronte a esta situación. Non é admisible que nas últimas xornadas non estuvesen mobilizados todos os recursos. Non é admisible que houvese brigadistas na casa sin contrato desde fai uns días, sabendo cales eran as condicións climáticas, sabendo cal era a circunstancia global que concorría. Existe unha falta de imprevisión
que deu lugar como consecuencia a unha posterior prórroga de contratos cando xa se sabía que esta situación estaba acontecendo o que iba a acontecer en canto as circunstancias meteorolóxicas establecían circunstancias de alerta inusuais para esta época do ano. Corresponde á Xunta de Galicia a aplicación dos protocolos de evacuación e de emerxencias derivados do Peifoga que non funcionaron correctamente. Faltou coordinación, así mesmo constatada, entre as administracións públicas con medios disponibles que durante varias horas tuveron medios efectivos parados por non existir un centro de coordinación capaz de movelos en tempo real tal cual se requería conforme a emerxencia da situación. Corresponde tamén á Xunta de Galicia informar a poboación, para empezar por medio dos recursos públicos. A Compañía da Radio e Televisión de Galicia, tanto na Televisión de Galicia como na Radio Galega, non funcionou onte, nin está funcionando hoxe como un servicio público. A programación do día de onte non foi coherente co estado de emerxencia nacional que estábamos a vivir e corresponderá exixir responsabilidades por iso. A día de hoxe, interésanos, non obstante, que cambie esa actitude informativa para que se prevexa e para que se informe e para que se, polo tanto, alerte a poboación de cal é a situación de risco e como reaccionar ante esas situacións de risco. Corresponde á Xunta de Galicia, nesta mesma liña, prever a poboación. Onte deberá terse prohibido toda actividade lúdica no Monte Galego. Non se prohibiu a actividade de caza, non se prohibiu a actividade de sendeirismo. A traxedia, que xa é enorme, con 4 vítimas mortais, puido ser aínda maior. A partir de aquí e destas consideracións, a proposta de En Marea con relación á actividade parlamentaria era e é a petición da suspensión do pleno ordinario que terá lugar mañán e pasado. Cremos que esta petición é coherente ca declaración de 3 días de loito oficial. Non consideramos normal que se desenvolva con normalidade a actividade parlamentaria nesta situación de emerxencia nacional. Creemos que as prioridades deben de ser fixadas por unha situación de emerxencia como é actual. A esta hora non conseguimos aínda o acordo co grupo maioritario para acadar esta suspensión, pero en todo caso seguiremos con estas xestións. En defecto disto, En Marea puxose en contacto cas outras forzas políticas do Parlamento coa intención, como mínimo, de obter as seguintes accións conxuntas. Nos pensamos, antes de entrar nesas medidas concretas, que este é o momento para a unidade. Creemos que existe unha voz cidadá que reclama, en primeiro lugar, explicacións e, en segundo lugar, reclama accións e que, polo tanto, debemos ser todas e todos cunha sola voz os que e as que emitamos unha mensaxe moi clara ao conxunto da sociedade de que estamos nunha unidade esencial a hora de pedir esas responsabilidades, a hora de pedir esas explicacións e a hora de actuar conxuntamente en pro do interese xeral e en pro do ben común. Con relación a isto, tanto co Partido Socialista como co BNG, acordamos pedir conxuntamente para esta tarde a convocatoria urxente da Xunta de Voceiros no Parlamento co fin de pedir a alteración da orde do día. O presidente Núñez anunciou hai uns minutos que se produciría esa alteración para pedir a comparecencia da conselleira de Medio Rural. Nos cremos que o correcto sería a suspensión completa da orden do día, polo tanto, a suspensión de facto do pleno desta semana, para proceder á convocatoria dun pleno extraordinario que poda ter lugar dentro dunha semana, onde aí xa debatamos con máis calma toda a cuestión, tanto a nivel dos efectivos, a nivel dos datos, como a nivel das responsabilidades políticas que consideramos que é imprescindible exixir. Un debate no que podamos confrontar as nosas visións sobre este tema e onde podamos facer propostas de resolución. Por lo tanto, esta primeira petición conxunta de alteración da orde do día, onde cada grupo parlamentario poderá expoñer o que considere necesario, na opinión de En Marea, o idóneo neste momento, onde ainda se está producindo unha situación de poñer baixo control os lumes que ainda non están, que son moitos, son máis de 100, é necesario neste momento esa suspensión para despois, unha vez que isto seña controlado, traer o debate e as explicacións convenientes ao Parlamento. Por lo tanto, alteración do orden do día e petición de pleno extraordinario con capacidade para debatir
con un pleno extraordinario onde a comparecencia se produza por parte de Núñez Feijóo, debe de ser como máximo responsable político do dispositivo antiincendios e da planificación da política forestal e agraria e en xeral do medio rural do noso país que deba dar explicacións sobre o acontecido. En terceiro lugar, con relación tamén ás liñas políticas a desenvolver por En Marea, unha vez máis, nos entendemos que a parte institucional é notoriamente insuficiente. Cremos que o protagonismo que levan tido nas últimas horas, nos últimos días, toda a sociedade civil debe seguir sendo o protagonismo principal que debe de ocupar os próximos días e as próximas semanas. Por iso, En Marea chama, en primeiro lugar, a unidade política de todos os grupos, de todos os espacios políticos, para facer fronte a esta situación, a hora de pedir explicacións e a hora de mobilizarnos socialmente. En segundo lugar, facemos un chamamento e unímonos á sociedade civil viva que por medio de sindicatos, de organizacións ecoloxistas, de asociacións ambientais e de colectivos en defensa do territorio articulan unha resposta coherente e solidaria con relación ao que estamos a padecer. Neste sentido, En Marea respalda as convocatorias de concentración que terán lugar hoxe ás 8 da tarde, convocadas polo Comité en Defensa do Monte Galego, e chamamos a todos os espacios políticos e sociais a coordinarse nunha resposta unitaria que deixe claro que a sociedade galega, o mesmo que é capaz de coller os caldeiros e botar auga alá onde non chegan outros medios, é capaz tamén de mobilizarse cunha sola voz pedindo dignidade e unha resposta unitaria aos problemas que ten o noso país. Por lo tanto, o noso apoio completo ás organizacións da sociedade civil. No día de onte, no día de hoxe, nos días pasados, volvimos a ver de novo unha sociedade galega desprotexida fronte á catástrofe, desprotexida de medios, desprotexida pola imprevisión de certos factores que era posible prever, atallar e evitar, e, sin embargo, non houbo resposta administrativa, non houbo resposta política para atender a unha catástrofe que podía ser, polo menos en parte, evitable. Unha vez máis, afunde o Estado e emerxe a nación. Unha vez máis, afunde a Xunta e emerxe a xente. Unha vez máis, a cidadanía deu exemplo dun país que quere estar e vivir con dignidade. O espacio político de En Marea está comprometido con ese país que non se resigna a desaparecer, que non se resigna a desaparecer xa físicamente por medio do arrase que nestes días supuxeron os lumes tanto no entorno rural como no entorno urbano, e, polo tanto, En Marea forma parte e quere formar parte desa Galicia que non resignándose loita con dignidade para evitar, primeiro, que haxa máis lumes e, en segundo lugar, para evitar que destes sucesos que están tendo lugar non se saque ningunha lección. A lección debe de ser que temos que poñer as institucións ao servicio da xente, temos que poñer os recursos públicos ao servicio do ben común e solamente así poderemos afirmar que temos unhas institucións dignas da xente a que din representar. Moitas gracias. Se queren formar alguna pregunta. A pretensión de En Marea é a suspensión do pleno de mañán e pasado e a convocatoria dun pleno extraordinario semana que ven. Esa é a pretensión de En Marea. Temos dificultades por o grupo maioritario, evidentemente, xa con relación a isto, ainda que seguimos facendo xestións políticas, e non todos os grupos parlamentarios están tampouco nesta mesma situación. A proposta de mínimos, de unidade de acción política, polo menos co resto de grupos da oposición, acadada foi a de pedir unha xunta de voceros para pedir unha alteración da orden do día, onde cada quen poderá pedir o que estime oportuno. A posición de En Marea nesa xunta de voceiros que debería ter lugar esta tarde é a de validar de contido completamente o pleno ordinario, de tal maneira que quedase de facto suspendido hasta a semana que ven. Esa é a posición de En Marea. Nos creemos que a comparecencia que debe facer Feijóo debe ser nun pleno monográfico convocado a efecto, onde teñamos oportunidade de debater sobre o que estuvo pasando e sobre cal son as causas, cal son as consecuencias e cal son as alternativas e onde podamos facer propostas de resolución tamén para fixar a posición política do que debe de ser a representación dunha sociedade galega que está reclamando, desde logo, que isto non suceda, que non volva a suceder e que non debería ter sucedido nunca.